Con este vehículo de pila de combustible de hidróxeno, o alumnado de automoción do IES Peñanovo de Vilalba coñecerá o funcionamento da tecnoloxía Fuel Cell. Funciona cunha recarga de hidróxeno, o funcionamento é dun eléctrico, pero en vez de levar unha batería e recargala con electricidade, o que leva que ese hidróxeno, mediante unha reacción química, transformase en electricidade. O proxecto que denominan Fuel Cell H2 é pioneiro no noso país. Faremos o que é o guión do mantemento do vehículo, a ubicación de componentes, que habría que facer para o seu mantemento, as precaucións, entón facer un apoio das clases teóricas coa práctica do vehículo. O Centro Educativo Vilalbés dispón doutro automóvil co que están a desenvolver unha iniciativa tamén precursora. É un proxecto de innovación no cal intentamos utilizar a potencia fotovoltaica dos paneles que acabamos de instalar, recargar ese vehículo con esa enerxía fotovoltaica. Os seguintes pasos: facer probas de consumo do vehículo, ver realmente se é viable na zona que estamos, coas condicións meteorolóxicas que solemos ter, aportar eses datos a calquer usuario ou empresa da zona que queira ver os datos reais. Fogare Vehículo leva vinculado un segundo obxectivo. Vamos intentar que ese vehículo suministre enerxía ao centro, que é un pouco o máis novedoso. E ao mesmo tempo intentar que o vehículo, en caso de emerxencia, sirva para alimentar unha oficina, unha casa, porque calquer motivo quedamos sin luz, pois poder suministrar esa enerxía durante unhas horas e poder permitir que ese coche sirva de batería. O sistema aportará enerxía limpa e aforrará custes. Vamos a abastecernos da propia enerxía que teñamos de excedente da fotovoltaica, que ao mesmo tempo está suministrando o centro tamén. Entón podemos movernos cun coste baixo e ao mesmo tempo ecolóxico e non depender tanto do exterior. O almacenamento máximo da batería é de case 40 kW, o que permite circular entre 200 e 250 km. Nunha vivenda daría un suministro mínimo de 8 a 10 horas.